Ola e benvides máis un día a Gallifrey Save. Hoxe vamos falar sobre o polémico episodio final de Doctor Who Flax de Vanquishers, ou como nós chamamos, os Conquistadores. Ola, John, que tal este episodio? Ola, Lorena. Uf. Teño, para que vexas, os apuntamentos de hoxe que pon aquí. What the fuck? Sí. What the fuck? Episodio 6, what the fuck? Creo que iso representa a maioría da xente que veu este episodio. Apuntaba ben, eu tiña confianza porque puntuei moi alto o anterior episodio, gustoume moito porque deixaba as cousas moi ben, moi arriba, moi para ter unha resolución moi boa e moi épica. Podería ter sido iso, pero foi? Diría. Non foi. Eu tiña expectativas baixas, porque coñezo a Chibnall, somos coleguis, tiña expectativas baixas, e mesmo así logrou sorprenderme. Sí. Básicamente, todo o que se propuxo no episodio anterior, todas as incógnitas que se foron facendo ao longo da temporada, non resolveron ninguna. Ese sería toda a nosa... todos os nosos comentarios sobre este episodio. Pues, obrigades por escutardes o noso podcast e verémonos no outro día. Non, en serio. Que nota lle pos? Iso é importante. Que nota lle poño? Pois mira, é complicado. É complicado. Porque ti, por exemplo, É difícil. Ti, por exemplo, no anterior dixastes que era condicional según o que pasara neste. E para min non o pareceu, pero claro, a min este hora si me parece condicional con respecto ao resto da temporada. Como episodio en sí mismo... Bueno, vou a explicar unha cousa. Explica unha cousa. Eu vi un episodio 2 veces. A falta de unha, 2. E hei de dicir que a segunda vez que vin non me pareceu tan mal, porque xa non tiña esas expectativas, xa sabía o que pasaba, e xa sabía que non tiña que esperar nada. Pero a primeira vez foi duro, Eu só vin unha vez. E xa me chegou. É que mal. Sí. Eu... Falamos da nota condicional. É que eu ao revés. Todas as puntuacións que dei antes baixaron por culpa deste episodio. Mira, eu así de primeiras a sensación que me quedei a primeira vez que o vin, eu daríalle un 5, porque vai en contra da miña religión como Jubian e suspender un episodio de Doctor Who, a non ser que pase algo moi grave. É moi complicada esta nota, é moi complicada porque nos fastidiou moito a temporada. Eu hei de dicir que eu non concordo con isto que fan toda a xente que fai reviews de Doctor Who ou en xeral de filmes ou de series, tende a facer que se unha serie da que gosta, todos os episodios van puntuados do 5 ao 10. Eu teño un 4. Porque non merece aprobar. Xa está, e hai episodios que non aproban, e a serie está moi ben. E quero aclarar que eu, ata agora, en este podcast de hoxe, e ainda máis, eu son moi crítico con Chibnall. E vou falar moi mal de Chibnall. Vou meter moito con Chibnall. Eu entendo que o traballo de guionista é moi difícil. Entendo que esta temporada tivo moitos problemas polo tema da pandemia e tivo moitos problemas por moitas cousas. Entendo que eu mesmo non o conseguiría facer mellor, de ninguna das maneiras. O sea, nunca faría unha temporada nin a metade de boa que fixo Chibnall. Isto é certo. Mas é verdade que eu esperaba uns estándares diferentes do que é Doctor Who que non se cumpriron e por iso son crítico. Mas Chibnall como persoa, respeto absoluto por Chibnall e polo seu traballo. Aclarado isto, no resto do podcast de hoxe vou cagar bastante en Chibnall, que os saibades. O sea, ten cousas, o episodio ten cousiñas que o salvan. E en xeral, mesmo non sendo un bo episodio de Doctor Who,
é Doctor Who, é unha serie da que gosto e que desfruto vendo. O sea, non houbo que atarme a cadeira para que vise o episodio. Vino porque quixen, con gosto. Mas... Chibnall. Eu invítoche a que o volvas ver. Pero esta vez sin expectativas. Como un episodio máis. Isto, tendo en conta que eu tamén odiei un pouco este episodio. Pero é verdad que vendo por segunda vez perdes un pouco esa tensión de quero ver como resolven, quero que este á altura do que espero. Ainda así, ten cousas moi mal. Non resolveu a mitad das cousas que se plantexaron nesta temporada non se resolveron, nin se sabe se van a resolver. Eu teño pensado ver toda a temporada de Jodie de novo, todas as temporadas de Jodie de novo, porque merece unha segunda oportunidade. En unha revisita tal vez vexa cousas que non vin e goste máis. E teño pendente facer iso e farei. Iso non quita que a escrita de Chibnall e o guión de Chibnall ten fallos moi gordos, que non teñen justificación. Que Doctor Who merece máis, merece outra cousa. E falaremos agora diso ao longo do podcast de hoxe. Temos o cliffhanger do último episodio da doutora, que é que está Swarm así a piques de tocarlle cariña para desintegrala como desintegrou a Tecteun. E acaba aí o episodio. Como resolve Chibnall este cliffhanger? Con que técnica mestra, con que grande idea resolve Chibnall este cliffhanger? Pois a doutora, cando está así coa man diante da cariña, fai... Ai! E xa está. E lisca dai, e marcha correndo e xa está. E iso todo. Por que non correu Tecteun tamén? Porque era máis velliña. E por que o outro non foi detrás del? Por que non estirou un pouco máis a man para chegar onde ela? Non. Xa está. Adeus. Chibnall. Entón a doutora escapa deste xeito tan xenuíno. Arranca o pin que estabilizador ese que levaba e pide axuda ao que é un amoriño. Entón, ao tempo que o agarra para transportar, tamén a toca Swarm. E non sei se se sabe moi ben se por este motivo ou polo estabilizador ou polo que a doutora divídese como en 3 doutoras que están en espazos diferentes ao mesmo tempo. Entón, ao mesmo tempo está na división, vai dar tamén neste momento a nave de Carvanista de Bell, bueno, a nave de Carvanista na que está Bell, e tamén vai dar a un terceiro sitio que casualmente son os túneles onde están Jazz, Dan, o profesor Jericho, Kate Stewart e Joseph Williamson. Que conveniente, non? Que caben neses sitios. De todo o universo coñecido. Xa me teño queixado en podcast anteriores de que Chibnall ás veces usa cousas un pouco religiosas para caracterizar a doutora. Pois neste caso usa a Santísima Trindade, porque a doutora é 3, mas é unha doutora verdadeira. E hai como un comentario aí que vai moi nesa liña. Como, wow, Xesús Cristo, fora do Doctor Who, por favor. E alén diso, paréceme xa non só conveniente que a doutora acabe nestes sitios, sino que me dá a sensación de que como que quixeron xuntar 3 episodios diferentes e facer un só episodio, mas coa doutora nos 3 mesmos sitios en que estaría se fosen 3 episodios consecutivos diferentes. Aparte que fica un pouco confuso ao principio, porque ao principio, cando fan a transición entre a doutora nun lugar e a doutora noutro, acaban as escenas como dicindo ui, estou un pouco inestable, non me sinto ben. E dá a sensación, eu polo menos ao principio, cando comecei a ver o episodio, pensei que a doutora saltaba dun sitio para outro. E só ao final, cando me decatei de que estaba en todos os sitios á vez, e que había 3 doutoras. Porque ao principio parecía iso, que estaba aquí, despois desmayábase e ia para outro lugar, desmayábase e ia para outro lugar. Sí. Mas non, están as 3. Tamén me dá a sensación de que Chibnall quixo facer un episodio multidoutor, mas como non lle queda xa tempo para facelo, porque vai marchar da serie dentro de pouco, que fixo iso tamén un pouco como para, vamos por a doutora consigo mesma falando, porque me fai ilusión, e vámoslo meter neste episodio.
porque despois non podo facelo. Un pouco diso tamén me pareceu. Entón, podemos comezar a falar sobre unha das tres doutoras, por exemplo, a doutora que se atopa de novo con Jazz. Eu esperábame un pouquinho máis do reencontro con Jazz. Sei que hai algunha xente que esperaba ainda máis un pouco de shipping, pero xa non pido tanto, pero sí que me esperaba un pouquinho máis de lagriminha, un pouco máis emotiva a escena. É verdad que se ven e sí que están emocionadas, pero é todo moi rápido, non dá tempo non lle dá tempo a ese reencontro. E creo que era un reencontro que ben merecía ter o seu tempo, o seu momento, porque levaban anos sin verse. Non para a doutora, pero sí para Jazz. E foi todo como tan rápido que ni siquiera deu tempo a chorar nin nada. Case me parecen máis emotivas as escenas de Jazz con Dan, porque sí que aí sí que se nota como o tempo que pasaron xuntos é como sí que se levan super ben, a dinámica que teñen en cousas pequeniñas, pero sí que se nota a afinidade e o ben levados que son. Entón sábese que os Sontarans por algún motivo están asaltando tendiñas pequenas destas de bairro, e entón alaban unha delas a doutora cos companions e cachan a un Sontaran que está ali comendo moito chocolate. Que necesidade había desta escena? Non o sei. Mira, a verdade. Para min é un momento bastante lamentable. Creo que ao longo desta temporada houve momentos así nos que quixeron meter o humor, pero moi forzado. E este pareceume forzadísimo, sin vir a conto, non sei. En plan gracioso mal. Porque claro, lembremos que estamos no medio dunha invasión Sontaran, porque por algún motivo Chibnall viu que había que voltar o episodio 2 e refacer o que se desfixo no final do episodio 2. Que o episodio 2 estaba ben feitinho a invasión Sontaran e o final que xa non acabou a invasión e retomou a idea dunha invasión Sontaran outra vez, só que agora Kate Stewart é a líder da resistencia humana contra os Sontaran. E a Grande Serpe está polo seu lado aliada cos Sontarans e é como, por que non xuntas todo isto con aquel outro episodio? Por que tes que retomar outra vez de maneira moi gratuita que haxa outra invasión Sontaran? É que, Chibnall, non fagas isto, fai ben as cousas. É que argumentalmente non ten xeito, non ten pés ni cabeza. Entón, por outro lado, tamén temos o profesor Jericho, que ten a idea de que fai falta traer máis xente para axudar, e van buscar... Se hai facendo falta máis xente, porque hai moi pouca, polo visto neste episodio hai pouca xente, vamos meter máis. E van buscar a Claire, que está ainda no pasado, e levan para facer unha misión de infiltrarse nunha nave Sontaran, ela e o profesor. E levan como uns anéis para teletransportarse. Entón os Sontarans cóllenos e agarranos e tortúranos cunhas cousas na cabeza como para sacarlle a data do evento final do fluxo. Que aquí he de dicir que Chibnall fixo unha cousa un poquinho ben, que é facer o paralelismo destas máquinas dos Sontarans para quitarlles para ver as súas memorias e averiguar a data do vento, é reminiscente a primeira vez que vemos o profesor Jericho con Claire, que lle está facendo unhas probas cun encefalograma para saber se está dicindo verdade ou mentira. Non como... O sea, é un polígrafo, pero tamén un encefalograma, non entendo ben que máquina é aquela, mas é unha máquina que é semellante a unha versión moi antiga desta que están usando os Sontarans. Entón é bonito que o comezo e o final da historia sexa con esa máquina. Isto ben. O resto, mal. Entón, ven un momento triste, avisamos. Porque neste enredo, Claire consigue escapar e emprega o anel que usou para teletransportarse ali, para voltar onde estaba.
pero o profesor queda para axudarlle a ela a escapar duns Sontarans e dille en plan, vai indo ti. El como que ao principio non se ve moi claramente si lle cae ou si deixa caer o anel, pero finalmente creo que sí que se entende que lle cae e destruíño o anel Sontarans e non pode transportarse. Eu creo que aquí o que acontece é que Chibnall ve o noso podcast e entón dixo, teño que matar a alguén. E claro, como xa teño o guión escrito, dixo, como va fago agora para que morra? Di nada, pois que lle calle un anel ao chan e que non se poda transportar de volta e xa está. Porque non só cae o anel ao chan, senón que un dos disparos do Sontaran vai o anel e destrue o anel. Ou seja, todo moi conveniente para que aconteza isto. Mas sí que é verdade que é bonito o momento da súa morte, que o Sontaran di que o vai matar e di non che vai dar tempo porque vamos morrer antes. E a súa morte tamén é bonita porque hai un momento en que o Sontaran lle di que o vai matar e dille non che vai dar tempo porque ao final o que o mata é o fluxo. Porque esa nave está nese momento nunha reunión cos Dalek e cos Cybermen e por motivos que veremos despois o fluxo acaba destruindo tamén as naves do exército dos Sontarans, que nun principio a idea dos Sontarans era que non se destruísen as súas naves, só as dos Dalek e dos Cybermen, obviamente. Mas por cousas que acontecerán que diremos máis adiante, a súa nave non se protexe, entón é destruída. E o profesor Jericho está dentro e non pode salvarse, e morre dunha maneira moi bonita, a verdade. Aínda que con pouca reacción por parte dos seus compañeiros, porque lembremos que o profesor Jericho estivo 3 anos con Dan e con Jazz viaxando polo mundo. E Dan e Jazz están como... Ai, morreu. Ai, que pena. Bueno, vamos ao noso. Chibnall. Pouquiño de emotividade, de darlle énfase a estas cousas. Sí, porque ademais o profesor di que os últimos anos como que foron moi importantes para ele, o que viveu máis neses anos viaxando con Dan e con Jazz do que vivira antes, e que como que morría tranquilo e feliz, vamos. Cambiamos entón de doutora e imos coa doutora que foi dar a nave de Carvanista na que tamén está Bell. Teño que facer un apuntamento aquí e pedir desculpas porque en todo este episodio non paran de facerlle bromas a Carvanista sobre ser un cansiño. Incluso a doutora lle fai bromas a Carvanista co de ser un cansiño. Así que claro, lle pedir perdón a Carvanista por tratarlo como un can nos primeiros episodios. Entón, neste enredo temos a doutora con Carvanista e Bell. E acordan que a doutora máis Carvanista se deixen capturar polos Sontarans, mentres Bell vai intentar descubrir co seu Tamagotchi que o plan teñen os Sontarans e descúbrese que o plan que teñen os Sontarans é atraer ao resto dos seus inimigos, é dicir, aos Daleks e aos Cybermen, ao evento final do fluxo, como querendo facelo pasar como unha alianza, pero en realidad o que queren é atraelos para destruílos e seren eles os grandes vencedores. E aquí vemos que nesta historia vemos que o Tamagotchi de Bell efectivamente é un monitor do bebé que non é ben que sexa o bebé comunicándose, mas sí que é un monitor que monitoriza como se sente o bebé ao mesmo tempo que ten outras funcións. Entón, non ia eu mal encamiñado cando dixen que era o bebé. É unha cousiña así, entre Tamagotchi e monitor de bebé e cousas así. Entón temos, polo outro lado, a doutora con Carvanista, os que capturan o Sontaran, e aquí comezase a ver como un pouco de relación extraña do raro que se sinte Carvanista coa doutora. É cando se revela, aínda que xa máis ou menos o sabíamos polo episodio no que a doutora tiña recordos da Fugitive Doctor, é que Carvanista foi compañero da doutora, pero na súa vida da que non se lembra. E Carvanista vese que non mira a doutora como con
moi bos ollos ou como que lle ten rencor. E o que ocorre é que ela pregúntalle se foi companion dela, ainda que ela non se acorde, e el dille que non pode revelar iso porque iso mataríao, literalmente, porque a división como que lle meteu algo no cerebro ou algo así para que non lle pudera revelar nada á doutora sobre a súa vida anterior, pero ao final entre que a doutora lle pregunta ou lle intenta sosegar un pouco, sí que vemos que sí que foi o seu companion e tristemente revelase tamén que Carbonista foi abandonado pola doutora e por iso se sinte así alrededor dela e toda desta maneira alrededor dela. E aquí vemos a mensaxe animalista de Chibnall, que é que non abandones o teu can porque el nunca o faría. E nisto, mentre están a falar destas cousas, entra pola porta a Grande Serpe e di: anda, se están aquí a doutora e o último dos Lupari. E como, what? Entón descóbrese que os Sontarans mataron absolutamente todos os Lupari, menos o Carbonista, co que entón é el o último da súa especie. E aquí vemos a reacción da doutora cando se descobre isto, que é: oh non, Carbonista, I'm so sorry. E xa está. A súa especie inteira. E a doutora: oh no, I'm so sorry. E xa está. E despois ainda fan chistes sobre o tema, que é o peor de todo. Este episodio ten cousiñas mal. Entón a Grande Serpe colle a doutora e leva para interrogar. E temos entón tamén esta primeira doutora, porque isto é todo moi confuso. E se cada non estamos a dicir algunha cousa ben. Así que custa moito entender estas cousas. Temos a primeira doutora, coa Grande Serpe. Na única escena boa que hai neste episodio, que é o interrogatorio que lle fai a Grande Serpe a doutora, e que a doutora aproveita para sacar información, que lle di: porque a ti vexote moi arrogante, tú serías un dictador, non? Tú tiñas pinta de ser un dictador aí cruel, tal. E a Grande Serpe acaba dicindo: era un amado líder. Entón veis sacando tal, e é moi... ten moita graza ese momento de tirapuxa entre a doutora e a Grande Serpe. Que eu he de decir que, por moito que eu adore a doutora de Jodie, neste episodio non che pareceu que estaba un pouco así sassy e subida demais, incluso coa Gran Serpe, como que estaba un pouco máis arrogante ou algo así, cando é verdad que moitas veces ten eses toques, pero sempre se ve máis a doutora máis humilde tamén. Non sei, non me acabou de cadrar de todo, non sei por qué. Mas notaste isto en todas as doutoras ou son algunha delas? Porque isto pode reforzar a miña teoría de que a idea original de Chibnall sería ter varios doutores diferentes. Por iso, a personalidade de cada unha das doutoras é lixeiramente diferente, porque se cadra a súa idea original era escrever esas frases para outro doutor diferente. Teoría tola, non ten base ninguna. Mas na miña cabeza isto fai sentido. Pode ser. E ao final o interrogatorio acaba coa doutora atada como estaba sendo interrogada, e de repente chega unha tardis e sai a doutora e a doutora salva a doutora. Que moi conveniente a chave de parafuso sónica da doutora, que non funciona coa madeira, sí que funciona coas Grandes Serpes. Sí. Entón falla así e conxela. Supomos que lle baixa a temperatura ou algo así, ou ser un animal poiquilotermo a serpe, conxela e fai que non se mova, está aí conxelada. E vemos aquí algún dos momentos curiosos que ten a interacción entre dúas doutoras diferentes, que é o momento de ai, pero que linda é, ai, é a miña crush, ai non sei que, falando de si mesma, sí. Que é curioso. É verdade que eses momentos sí que eu considero que sí que están simpáticos. Sí. Como non vai ser a súa crush, claro que sí. E aquí é cando ademais a doutora lle pon o asunto de co que a estaba torturando a Gran Serpe, ponllo a el. É tamén un deses momentos deste episodio nos que a min non me acaba de coincidir de todo, porque realmente a doutora faría iso. Realmente a doutora, por moi malo que el sexa, deixaría o torturando.
Non sei. E a todo isto, noutra orde de acontecementos, aparte de todo isto, temos tamén a Binder, que está con Dayan metida nun Passenger. Que lembremos que Dayan é a única persoa viva que fica dentro dese Passenger. Por que? Ela di que porque non é importante. A realidade é porque é conveniente que este aí. Non ten outra explicación. Para que lle explique a Binder, porque a idea de Binder era meterse dentro do Passenger e buscar a Bel dentro do Passenger, pensando que estaría dentro dese Passenger Bel. Mas non hai ninguén, mas que Dayan. Entón Dayan contalle como todo o que foi investigando durante a súa estancia no Passenger. En esta parte hai un momento bonito tamén, que é que Dayan cree que pensan que ela é insignificante. E despois de ensinarlle a Binder todo o que descubreu sobre que as paisaxes dentro do Passenger son infinitas e como os límites que hai que non poden traspasar e cousas desas, Binder dille que podería ensinar na academia onde el foi entrenado, que de feito os Passengers son o último do que lle ensinan a escapar. Entón, con todo o que ela leva descoberto ela soa nese tempo que leva no Passenger, podería ser profesora na academia. Porque a idea original que tiña Binder era, unha vez dentro do Passenger, localizar a Bel e chamar a doutora con un teléfono que lle deu a doutora cando se separaron para que viñese recollelo. Que acontece? Que dentro do Passenger non hai cobertura. Entón, como Dayan, que leva aí tempo e xa coñece ben as cousas, fai aí, pois, descubriu como funciona o Passenger e tal, consegue nun momento determinado sair un momento do Passenger, o tempo xusto para que lle dé tempo a Binder a facer unha chamada e dicirlle a doutora: «Ei, venme recoller». Só que volta para dentro do Passenger, porque iso é temporal, o Passenger decátase e chupou outra vez para dentro. Mas a doutora ou ve a chamada, chega coa TARDIS. A TARDIS, polo visto, pódese materializar dentro do Passenger, mas non é unha cousa estável ou algo así. Entón, meten a TARDIS dentro, con Dayan e Binder montasen na TARDIS e conseguen sair. E dentro da TARDIS está o momento bonito reencontro en que Binder e Bel se ven Binder, Bel, abrázanse e dille Bel: que non che dixen que estou preñada, que vou ter un bebé. Así como unha cousa moi casual. E pola súa parte están Dayan e Dan, que se abrazan tamén, e nisto Dayan separa a Dan e dille: «Ei, que tú chegaste tarde a nosa cita, que me deixaste plantado». E Dan di: «É que non foi culpa miña, que está o universo destruíndose, que podía facer?» Mas a Dayan non lle parece ben iso. Non lle parece unha excusa que o universo se estea destruindo. E entón, esta é a TARDIS con toda esta xentiña, é a TARDIS que apareceu para salvar a doutora cando estaba sendo interrogada pola Grande Serpe. Porque todo isto é moi confuso. Hai demasiadas liñas. Eu xa me perdo. É confuso no podcast, pero porque é confuso no episodio. É que no episodio é aínda máis confuso. Porque non hai maneira de diferenciar as tres doutoras tampouco. Entón non sabes en cada momento que doutora é. Cal e cal. Chibnal. Entón, tiñamos que a Grande Serpe estaba sendo torturada. E por algún motivo, na seguinte escena, deixa de estar sendo torturada e está nunhas vías do tren. Supónse que os xuntaran de vernos sacar dali e tal. Mas Chibnal non o explica. Por qué? Por que Chibnal? E está nunhas vías do tren, por qué? Porque vai torturar un pobre rapaz que andaba por ali. Que un rapaz do que non falan antes, nin falan despois, mas nese momento vese que, polo visto, é alguén importante na resistencia contra os Otarans, e a Grande Serpe tortura para que diga onde está Kate. E entón o rapaz di que Kate está nos túneis, e entón a Grande Serpe vai pros túneis para encontrarse con Kate. Mal polo rapaz tamén, porque xa está a punto de morrer e podía non decirlo, e ainda así xa tiña casi a serpe salíndolle pola boca e dille: está por ali. Vamos a ver. E entón chega aos túneis, enfréntase contra Kate
E nun momento determinado aparece Binder. E chega Binder e di: home, a grande serpe! Eu son Binder non sei que, non sei cantos. E a grande serpe di: quen? Quen és? Coñézote. E Binder... E entón, Binder a punta de pistola, colleo e dille: pónteme fora, vai por esta porta, que vas a ir a un sitio. E boto pola porta fora e acaba exiliado nun asteroide, non parece? Sí, é un detalle que me gustou moito desto, é que os que están presentes no momento do exilio da Gran Serpe son Binder e Kate Stewart, que son os que a Gran Serpe fixo máis dano. Entón aquí tamén meten un pouco a explicación do que é o fluxo e de como funciona un pouco todo isto, porque tampouco é que sepamos moito ao respecto, a pesar de chamarse temporada do Doctor Who Flux. Entón explican que o fluxo está feito de antimateria, e para combatir a antimateria precisamos materia. Entón, a antimateria devora a materia, pero a materia retarda a antimateria. Entón, se colocas a suficiente materia no seu camiño, deixa de existir. Eu entendo isto como suficiente chegando a infinita materia. Se ti tes infinita materia e a antimateria retarda a chegada da materia. Eu non son científica, sorry. Isto é o que explican aquí. É por isto, entón, que os Sontaran engañan aos Daleks e aos Cybermen para traer as súas flotas e destruílos, para traer materia para o fluxo. Bueno, eu o único que me acordo de todo isto é de que a antimateria en contacto coa materia se anulaban, non? Ahora explícate científicamente isto. Claro, é que a explicación que dan na serie non é mentira de todo, mas é moi confusa. A realidade é que a antimateria é igual que a materia, só que é o seu oposto. Entón, se na materia temos un electrón con carga negativa, na antimateria temos un positrón con carga positiva. Se na materia temos un protón con carga positiva no núcleo do átomo, na antimateria temos un antiprotón con carga negativa no núcleo do átomo. E o que acontece cando se xunta un átomo de materia e outro antimateria é que se destruen mutuamente e bota unha cantidade inmensa de enerxía. Entón, non é que faga falta unha cantidade infinita de materia para poder parar o fluxo. Fai falta unha cantidade de materia exactamente igual á cantidade de antimateria que existe no fluxo para contrarrestalo. Só que, ao contrarrestarse un con outro, fai un estoupido inmenso que estraga todo o seu redor. Entón tampouco é boa idea, porque aínda que consigan por os exércitos para que a súa materia que forman eses seres contrarreste a antimateria do fluxo, o estalido que ia meter ali de enerxía ia destruir todo o seu redor. Tampouco vexo unha estrategia demasiado boa. Mas pronto, é Doctor Who, é Chibnall, vamoslle permitir que faga esas cousas, pero as cousas se viron. Se a lúa pode ser un ovo de dragón, isto pode ser perfectamente lógico. Dun xeito ou doutro, o plan dos Sontarans é enganar aos Daleks e aos Cybermen dicindolles que queren formar unha alianza para, en realidade, metelos entre eles e o fluxo, e no momento no que o fluxo chegue a eles, subir os escudos das naves dos Lupari e que a eles, aos Sontaran, non lles afecte. Pero aquí xa están as doutoras e compañía actuando, entón é ademais Carbonista o que se fai co control das naves Lupari e desactiva o que eles teñen pensado facer, facendo así que o fluxo mate tamén ao Sontaran, dicindo ademais "This is for my people", isto pola miña xente a que matastedes. Entón aquí prodúcense xa nin un nin dous, senón 3 xenocidios. E lembrades o 10º doutor, cando está nun planeta que hai uns bichos que son como uns peixes e outros que son como militares, e di que se buscas xenocidio no dicionario aparece a súa foto cun pé de foto que di "Over my dead body",
Pois agora cambiou de opinión. E agora os xenocidios son guais, e parecenlle ben. El, que non quixo matar os Sontarans cando invadiron a Terra, sen darlles unha última oportunidade. Que se ia matar el mesmo, pero darlles unha última oportunidade aos Sontarans de redimirse. Pois agora parecelle ben. Eu, de feito, ao ver o episodio, eu pensei, de acordo, o plano da doutora vai ser mover o escudo para que protexa tamén os Dalek e os Cybermen e que de repente se pelexen entre eles. Mais non, o que fan é retirar o escudo para atrás de maneira que aniquila 3 especies alienígenas diferentes. Entón, recapitulando, temos o xenocidio dos Lupari, o xenocidio dos Sontarans, o xenocidio dos Dalek e o xenocidio dos Cybermen. Porque vamos ver, eu aquí vi moito debate no Twitter, e unha cousa que temos que ter clara é que non é o mesmo o trasfondo da doutora na serie vella que na serie nova. Porque na serie nova houve un evento que foi a Guerra do Tempo, onde o doutor supostamente fai un duplo xenocidio matando todos os Dalek e todos os señores do tempo ao mesmo tempo. E unha cousa da que se arrepinte repetidas veces e o seu arco argumental na serie nova é que está arrepentido porque destruiu toda a súa especie e tamén a dos Dalek na súa maioría. E é como unha cousa continua que sempre está en contra dos xenocidios, en contra das mortes sen sentido. E mesmo na serie vella, o doutor ten a posibilidade de aniquilar os Daleks antes de que sexan criados e non o fai. Porque é errado, porque está mal, porque o código moral do doutor é non facer iso. E aquí din no Twitter moita xente: xa, mais eran os Daleks e os Cybermen que só queren destruir todo. Que pasa? É xente mala. Se non os matas, van te matar a ti. Ese argumento é moi de xente nazi. É moi de dereitas, moi de fascista. Porque é o típico argumento de: eu teño que levar unha pistola comigo porque se ven agora un home cunha pistola, teño que matalo. Ou o argumento de: se hai un neno cunha pistola que está atracando, eu podolle disparar na cabeza e matalo, e iso está ben, aínda que ese neno fixese iso por necesidade, que a pistola estivese descarregada e non fose matar a ninguén de verdade, porque hai que matar a xente mala, porque tú és un xuiz supremo que sabes quen debe morrer e quen non. E a doutora, durante toda a serie, mostrou que iso non é así, que tú non tes dereito de quitar a vida da xente por moi mala que sexa esa xente, e que os xenocidios están mal. É unha cousa continua en toda a serie de Doctor Who, é unha ensinanza continua, que o que hai que facer é que a xente teña a opción de redimirse, a opción de reinsertarse. E podedes estar en desacordo, a xente pode ser fascista, adiante, non pode serlo, mal, mas hai xente que é fascista, mas a serie non é fascista. A serie, se algo é woke, é todo o contrario a fascista. Non podes permitir un xenocidio porque está mal. E non podes facer que a doutora permita 3 xenocidios, mais o dos Lupari que non lle importou moito tampouco. 4 xenocidios, nun episodio. É que vamos ver. 4 xenocidios, torturas varias. Sí, opino igual, porque ademais podemos queixarnos da trama ou do enredo en sí, se nos gusta máis ou se nos gusta menos, pero este tipo de cousas que sí que levan moito tempo construindo o personaxe desa maneira e que é como o máis importante deste personaxe, non podes facer isto ora, non ten sentido. Se nesta mesma temporada, cando os Sontarans estaban retirando e o xeneral do exército inglés destrúe os Sontarans na súa retirada, a doutora enfádase. Sí. Porque está mal. Claro que está mal. Eu non entendo. Eu penso que simplemente que Chibnall necesitaba unha maneira rápida de desfacerse do problema e o que argallou foi iso. Que o fluxo destruíse todos. A todo isto, Lorena, tú lembraste dos Passengers? Os Passengers tiñan dentro moita xente. Sí. Billóns e billóns de persoas. Toda esa xente morreu. Tamén. A ninguén lle importa que morrese toda esa xente. Non, a doutora menos que ninguén. É que...
E xa que falamos dos passengers, vamos ir á resolución do fluxo. A cousa máis anticlimática que existe. Como paran o fluxo? Pois de repente, Diane dille á doutora: doutora, sabes que os passengers dentro teñen materia infinita? Porque polo visto pódese, sabes? As leis da termodinámica non teñen xurisdicción sobre os passengers, polo visto. Entón teñen materia infinita, como se iso fose posible. E dille a doutora: que ben, pois se ten materia infinita, entón o fluxo vai consumir toda a materia infinitamente e podemos detelo. Que non fai falta materia infinita. Fai falta unha cantidade finita da mesma masa que a da antimateria. Bastante ten. O caso é que soltan ali o passenger no medio do espazo, deixano así como vagando no medio do espazo, non sei ben como fan, porque xa a escena xa comeza así. O passenger chupa todo o fluxo, como un aspirador, mete o dentro e xa está. Que se fose realista isto, o passenger teria que estoupar, porque toda a materia e antimateria dentro del teria que facer reacción aí, unha contra outra, destruirse mutuamente e soltar unha cantidade inmensa de enerxía. Inmensa cantidade nunca vista. O passenger tiña que reventar. Mas non, por qué? Porque é Chibnall. Entón, métese o fluxo dentro e xa está. Acabou o fluxo e todos felices. Sen ter en conta que medio universo está destruído. E parece que non se fala diso. A ninguén lle importa que xa medio universo destruído. Que acontece co universo destruído? Está destruído. Temos os Sontaran, temos os Lupari, temos os Daleks, temos os Cybermen, temos as persoas dos Passengers e temos... Medio universo destruído. Medio universo destruído. Bastante ten, porque é un final feliz. Porque pararon o fluxo. Ben. Que no... Quero pensar que Chibnall vai dar unha explicación lóxica de como restituir o universo e que non vai dicir simplemente algo na liña de non, pois se non hai fluxo o universo volveu ser como era antes, porque sí. Ou pior aínda, que non o explique. Eu quero pensar que non no primeiro especial, mas no segundo, que van dar unha explicación o do universo medio destruído e van buscar a maneira de restauralo. Por favor, Chibnall. Non che pido nada xa, pero dame unha explicación coherente e lóxica que non sexa xa está, restituíse, xa está. Unha cousa que a xente discute moito da ficción científica é que di que como é ficción científica todo vale, e di, claro, pero se hai isto que é imposible, por que esa outra cousa non pode ser? E é porque a narración ten que ter coherencia interna. E se tú fas un universo que se rixe polas leis do noso mesmo universo, polas leis da física, non podes saltar esas leis que dixeche que eran parte dese universo. Non vale. É trampa. Non podes inventar algo que vaya contra as propias leis que ten o teu propio universo, porque entón perdes a coherencia interna. E non digo que sexa só erro de Chibnall. En maior ou menor medida, tanto Moffat como Russell T. Davies, sobre todo Moffat, fixeron cousas moi ilóxicas dentro da coherencia interna da serie. Mas non fixeron unha temporada inteira xirando ao redor dun evento que solucionan dunha maneira así anticlimática. Por que non? Todo iso, e ademais, ao final, de algún xeito tamén é simple a resolución do fluxo, porque é o problema principal desta temporada, o argumento principal, é resolveno como unha personaxe calquera di, e se metemos aquí? Pois sí, e xa está. O sea, resolvese a temporada e resolvese todo o problema con, pois isto sí, é verdad, como non me din contantes, vai por Dios. Sí. Mas vamos deixar por un momento, de meternos con Chibnall e vamos pasar a falar do último enredo deste episodio, que é o da doutora na división. Entón, volvemos a un dos momentos máis esperados deste episodio, aínda que neste episodio esperamos moitos momentos que nunca vimos, que é a ver a doutora con Swarn e Azure e o reloxo. O famoso reloxo onde están os recordos de toda a súa vida anterior a ser a doutora como tal, a súa vida coa división e demais. Entón vemos como abren o reloxo e vemos a famosa casa que vimos xa nos primeiros episodios,
esa escena da casa en branco e negro, unha casa como neste din como a casa ilóxica, e vense ali os tres e supónse que nesa casa é onde están todos os recordos. Se entra nesa casa pode ver todos os recordos. Entón Swarn, cos seus poderes de Swarn, comeza a destruir a casa. E con iso vese como tamén se comeza a destruir a doutora que está aí dentro con eles. E empeza como a revertir eso e a volvelo a facer e a volvelo a revertir porque queren facer sufrir a doutora como ela os fixo sufrir a eles nas vidas que non recorda e facer diso un ciclo constante de destrusión. E contanlle entón a doutora como iso tamén é o mesmo que queren facer co universo e co fluxo. Quero falar un momento do reloxo. E vou romper a promesa que acabo de facer hai un momento de que non ia meterme máis con Chibnall durante un tempo. Ese tempo xa acabou. Vamos meternos con Chibnall. Temos o reloxo que garda as memorias e toda a persoa dun señor do tempo que reescreve toda a súa bioloxía para convertelo noutro ser. E vimos como funcionaba o reloxo con David Tennant, vimos como funcionaba o reloxo co Master, e recentemente, na era de Chibnall, vimos como funcionaba un dispositivo semellante coa doutora fuxitiva. E o reloxo funciona de maneira que se abre e xa está. E saen dai todos os recordos, todas as cousas, vanche para ti e xa está, e recuperas a vida que tiñas antes. Xa está. Chibnall mesmo mostrou iso coa doutora fuxitiva. Por que de repente agora o reloxo non funciona así? Por que de repente as memorias, en vez de saíren do reloxo, son unha casa extraña e ilóxica? Por que a doutora se mete dentro da súa propia memoria e ve esa casa? Por que Swarn e Azure, que non teñen nada que ver aí, tamén se meten dentro e tamén ven a casa e están ali dentro con ela? Por que? Que sentido ten isto? Non se explica. Funciona diferente por funcionar diferente. Porque Chibnall quere que funcione diferente. Xa está, é a explicación que ten. O reloxo non funciona así, nunca funcionou así. Por que agora funciona así? Por que non collen outro dispositivo diferente para demostrar isto? Por que non din que de repente a memoria está noutro sitio, eu que sei, nunha poza de memorias ou nunha cousa así? Por que non está noutro sitio diferente? Non, ten que estar no reloxo, só que funciona diferente. Non ten lógica. Perdón, xa me calmo outra vez. Non sabemos que poderes teñen Azure e Swarn, ao mellor poden controlar que esas memorias vayan de repente cara da doutora. Sabes que poderes teñen Swarn e Azure? Teñen o poder da conveniencia. De facer todo aquilo que sexa conveniente para que Chibnall poda facer o que lle pete. Ese poder que ten. Entón, Swarn e Azure levan a doutora a Atropos porque eles queren mover o último evento do fluxo ali e que pase no planeta Tempo e non na Terra. Claro, só que non nos esquecemos de alguén. Porque na división, aparte da doutora, de Swarn e de Azure, había un Ud. Ese Ud continúa estando na división. Ninguén lle dixo que marchaban. Swarn e Azure marcharon coa doutora e non lle dixeron nada ao pobre Ud. Hai un pobre Ud ali soiño, cun refrixerio para darlle a xente, e non hai ninguén para comer ese refrixerio. Ai, pobreño, é que é tan adorable cando lle ofrece un refrixerio e en plan... Eu teño unha teoría que me gustaría moito Chibnall. Toma nota, que isto dá para unha boa temporada. Ese Ud, de repente, que se encontra aí só, que se enfade. Non que diga, deixáronme só. Eu viña aquí co refrixerio e ninguén quere comer o refrixerio, que se enfade. Está na división. Que reconstrúa a división, que se faga cargo da división e que destrúa el o universo simplemente como vinganza porque o deixaron só. Por favor, fai iso. Que o malo final, que o maior vilán de toda a historia do Doctor Who fose o pobre Ud esquecido na división ali nunha estación espacial entre dous universos. Doctor Who. Entón, en Atropos aparece o Tempo, o salvador de Swarn e de Azure, e personifícase na figura de Swarn, xa que o ten ali a man. Entón, Swarn e Azure dinlle o Tempo: ai, viñemos te libertar e tal. E di o Tempo: vamos ver, non ves que fallastes?
que o fluxo xa non existe, que a doutora parou todo e que eu vou ter que estar aquí atrapado no templo de Atropos durante máis milenios porque vós incompetentes non fostes capaces de me libertar. E entón di, pois case que vos vou matar. E Swan e Azure din, ai sí, que ben, boa, vamos a ascender, por favor, mátanos, sí, queremos que nos mates. Desfrútano moito e gózano ali. E así como desaparecen Swan e Azure. Así, xa está, o tempo que querían libertar, matos, xa está. Anticlimático, Chibnall. E agora tamén cando o tempo se volve na persona da doutora. Porque había poucas doutoras neste episodio. Sí. Ian facendo falta máis doutoras. Sí. Había poucas. Sí. Que esta doutora ten o abrigo do revés, como falamos no outro episodio, que cando eran os recortes da doutora fugitiva tiña o abrigo do revés, pois o tempo personificado como doutora tamén leva o abrigo do revés. Sí. E a doutora dille, ai, que casaco bonito levas. Entón o tempo, coa apariencia da doutora, dille como que a vai a deixar estar, pero igual non por moito tempo, non como deixando caer, supoño que unha regeneración próxima, que é o que vai acontecer. Sí. Claro, porque lle di ningunha regeneración é para sempre. E ten cuidado dos perigos de non sei que e do seu máster. E é como, que quererá dicir iso do seu máster? E o tempo nunha destas o fai así como un truco de maxia e dille a doutora, mira, que xa non es 3 persoas, agora volve ser só unha. Por que? Porque son o tempo e podo facelo. Porque é conveniente. É conveniente que o tempo sexa capaz de rexuntar a doutora outra vez nunha soa persoa. E xa está. Entón todo volve á normalidade. Están todos na TARDIS, todos os compañeros desta temporada. E, aínda que esperábamos certas respostas, pois non as obtemos e mandan a Bel e Binder con Carvanista a que se vayan os tres xuntos por aí. Por que non? Porque, non sei, porque Binder e o Carvanista amigos non eran. E Bel tampouco que se levase especialmente ben o Carvanista. Estuvo 5 minutiños con el ou así. Eu o que vexo aquí é unha oportunidade para que Big Finish saque moitos audios das súas historias, porque outra cousa... Ou supoño que se volverán a topar ou que sexa, porque Carvanista ten o seu peso como antigo companion da doutora. Claro. O Carvanista tiña o seu potencial como compañeiro de Dan. Dan e o Carvanista por universo adiante. Sí, pero ese era un spin-off Carvanista non lle non cae con ben Bel e Dan. Binder. É que iso era bonito, esa dinámica de que non se levaban ben. Con Binder Sí. e con Bel non teñen dinámica ninguna. Espera. Está a familia completa. O pai, a nai, o bebé e o seu canciño. Entón xa vemos de novo como Dan está en Liverpool, volve a impartir as súas charlas no museo, e vemos como volve invitar a Diane a sear. Ela xa non quere máis porque aquela vez non chegou, por moito fluxo que fora non chegou, e de momento polo menos non quere saber máis nada de Dan. Entón Dan sai do museo e esperano ali a doutora e Jazz, que por certo tuvo cero peso en toda a historia. Esta temporada, ademais, que empezamos comentando como Team TARDIS da doutora e Jazz, como era superpoderoso como Team TARDIS, e Jazz pasou desapercibida nesta temporada. Como se non estivera. Entón invítano a ir a viaxar por aí como se non pasara nada, como se medio universo non estuvera destruído, porque non sabemos se o está ou non está. E entran na TARDIS. Entón xa dentro da tarde a doutora dilla Dan, pois o teu cuarto está por ali, méteste por ali, tes que ir todo recto por aquí, méteste despois para a dereita, despois o quinto cuarto á esquerda, pois ali é. E Dan di, pois entendín isto perfectísimamente ben, as indicacións, clarísimamente, alá que vou. E quedan Jazz e a doutora soas, e a doutora como que lle di a Jazz, perdoa por non confiar en ti, por ocultarche cousas, por non che contar toda a verdade, non o volverei facer.
E teñen un momentiño así como moi bonito, moi sentimental. Mais antes de que a doutora lle conte toda a historia, volve Dan, que obviamente non entenderá nada de onde tiña que ir. Entón Jazz dille: tranquilo, Liverpool, que vou contigo. E alá marchan. E queda a doutora soa. E cae así unha lagrimiña, doutora, por aquí. É momento reloxo de novo, que sei que che encanta o reloxo. É momento reloxo de novo. Que a doutora colle o reloxo, abre así a TARDIS e dille a TARDIS: mira, vas guardar este reloxo nun sitio que estea ben guardado e que eu non poda saber onde está. Que eu nunca o vexa de novo, mas que estea protegido de maneira que ninguén poida encontralo. Lanzou así, que cando lanza é como Chibnall dicindo: Russell T. Davies, sáfate. Mais ao final de todo sí que a doutora di: non me digas onde está, a non ser que cho pida con moita intensidade. Como deixando entrever que se callar o reloxo aparece nalgún especial destes que temos no futuro, ou non. Quen sabe? É Chibnall. Eu xa... Pois... conclusións de... xa non do episodio, sino da temporada. Eu... por onde empezar? Eu ao final acabei aceptando bastante a trama de Timeless Child ao lado do Fluxo. Xa me comezou a gustar e xa empecé como a conxeniar un pouco que a trama de Timeless Child. Entón, nese sentido, todo o do reloxo e todo o que ver ca... empecé un pouco a entender o tema da división, porque claro, presentáronos esta temporada como que iba do Fluxo, pero en realidade ia máis de presentar a división e de introducir esta trama da doutora na que non ten os recordos do pasado e todo iso. Entón esa parte sí me gustou. Ahora, creo que non estuvo moi ben estruturada mellor, no sentido de que meteron uns episodios, un episodio moi centrado no Sontaran, despois outro moito nos Anxos, que nunha temporada normal sería o que veríamos, pero nesta foi un pouco todo un barullo de cousas, moitas personaxes e, sobre todo, que ao final non lle deron resolución á maioría das cousas. Así que eu quedome como un pouco disfruteina no sentido de que Doctor Who son episodios moi wibbly-wobbly, pero si plantexas cousas tan grandes, tan importantes como estás facendo aquí, que mínimo que resolvelas á altura. Totalmente. É que, vamos ver, a idea de Chibnall era facer unha única historia, Doctor Who Flux, en 6 episodios. E tes 6 episodios para contar unha historia principal. Que fixo Chibnall? Meteu historias paralelas e personaxes que acabou a historia e non serviron para nada. Por exemplo, eu adoro a Kate Stewart. Que pinta Kate? Aparte de facer un cameo bonito, que interese ten na trama? Ningún. Temos a Binder, a Bel e o seu bebé. Se quitas a Binder e a Bel, perdes algo de todo o que acontece na serie? Non. Non se perde nada. E o bebé, por que Bel está embarazada? Que interese ten para esta historia o bebé de Bel? Ningún. Se non vas usar unha cousa no futuro, non a metas. É como o máis básico de escrever unha historia. Se o que vas meter non é relevante para a historia, non o metas. E máis en Doctor Who. Porque toda a xente vai estar reparando en que se metes un bebé, ese bebé vai ser importante no futuro. Porque senón, que diferenza hai entre que Bel estexa grávida ou non estexa? Non hai ninguna diferenza. Por que tens que meter iso do bebé? Quita ou xa está. Podes quitar a Binder, a Bel, podes quitar a Grande Serpe, que como personaxe está moi ben. E dame pena porque noutra temporada podería ser o maior vilán da temporada e daría un vilán moi bo, porque fai moi ben, o actor fai moi ben tamén, e a dinámica que ten coa doutora tamén está moi ben. Mas non fai nada aquí, o único que fai é reintroducir os Sontarans. Fai que
desfacer o episodio 2, que tanto che gustou facer para meter e quitar os Sontarans. Pois reestructura o episodio de maneira que a Terra non se liberte do Sontaran tan rápido e xa está, e xa o tes. Non che fai falta meter grande serpe. Que está moi ben para falar da historia de Unit e facer aí como a nostalgia. Mas que esa nostalgia de Unit tampouco contribúe para nada á historia principal. Entón, estás metendo moitas cousas que o que fan é distraer da historia principal. E que eu ainda diría máis que Swarn e Azur tampouco son importantes para a historia. Porque non fan nada. O sea, o único que fan é o papel que podía facer perfectamente a División mesma. Que a propia División fose a que mostrase de alguna maneira a destrucción que hai no universo, porque non fan nada Swarn e Azure. Non fan nada realmente na trama. O único que fan é matar a Tecteun. Sí, cando sería moito mellor que lle deran máis tempo a Tecteun como personaxe que non apareceran Swarn e Azure. Na miña opinión, vamos. Claro. Claro, e o vilán final da temporada podería ser o tempo mesmo, se o queres meter o tempo porque tes as túas movidas de Chibnall, mete o tempo, e que sexa o tempo que mate a Tecteun. E quitas toda a historia de Swarn e de Azure, e de que o fluxo de alguna maneira sexa o que desperte o tempo. E así centraste máis na historia toda que importa aquí, que é a historia do fluxo e da división, que é do que trata esta temporada realmente. E tamén quitas todas as personaxes secundarias de maneira que Jazz teña maior peso e que vexa realmente a evolución da personaxe de Jazz e a súa relación coa doutora, que é o que nos importa a nós ver. Mas Chibnall non fixo nada diso. E o que máis me xiringa de todo isto é que existe un vídeo que subiron ao acabar a temporada o canal do YouTube de Doctor Who, o canal oficial de Doctor Who, que é un detrás das cámaras onde Chibnall e Jodie Whittaker explican a temporada o importante, non? Fan como explicar para a xente como a min que non entendemos ben a temporada, explican moi ben os puntos importantes e en 15 minutos resumen absolutamente todo o importante de 6 episodios de Chibnall, quitando todas as trapalladas, todo o superfluo, todo o que non é relevante para o enredo principal, todo iso sen facer referencia a iso. E ves que existe unha historia aí bastante ben feita, bastante clara, do que Chibnall quere facer. Só que non se centrou nesa historia. A historia en sí mesma, eu podo non gostar desa historia, porque prefería que o doutor, que o Timeless Child fose mentira, podo non gostar. Mas é unha historia que está ben feita. E ainda que eu non goste de como modifica todo o lore da serie, se está ben feito e xa está. Eu tampouco gostei de que Gallifrey regresase e non fose destruído no 50 aniversario, mas está ben feito. Esa reintroducción de Gallifrey ten un sentido, está ben feita. Aquí non está ben feito. Aquí, en vez de explicar as cousas ben, o único que fai é confundir, meter cousas, meter personaxes, meter enredos que non van a ningún sitio, e complicar as cousas de maneira que unha historia que podía estar ben contada non está. E isto é o que máis me doi de todo isto, o que máis me amola, porque eu gosto moito do Doctor Who e desfrutei moito de algúns episodios desta temporada, mas falloume o conxunto da temporada, falloume que houvese unha historia clara que seguir, un avance na historia da doutora, e doime por iso, porque gosto tanto da serie que me doi que non sexa o boa que debería ser. E xa non falo de que sexa excelente, simplemente que sexa lóxica e coherente, que teña unha constancia, que teña unha consistencia a temporada, cousa que non tivo. É que poden pasar dúas cousas, ou que esas personaxes si sexan relevantes nos episodios que quedan a Chibnall ou no futuro, ou isto que pasa moito dentro da ciencia ficción en concreto, que parece que canto máis líos o asunto, mellor é a trama. E non é así. Non. Si o concepto é boa e se a trama é boa, podes meter algunha cousiña que poda liar o asunto, pero non tanto como para que deixes de entender o que está pasando e que se perda o objetivo real da temporada. É que aquí é onde vexo moi ben a diferenza que ten na escrita Russell T. Davies, Steven Moffat e Chris Chibnall.
é que Russell T. Davies, os conceitos que tiña de ficción científica que manexaba eran bastante básicos, bastante fáceis de entender, só que desenvolvía moi ben as personaxes. Entón, conectabas moi ben coas personaxes, co 10º doutor, con Rose, con Marta, con Donna, coas dinámicas, con Wilfred. Tiñas unha conexión con esas personaxes. O estilo de Moffat xa foi un pouco máis enredar as cousas porque sí, e facer paradoxos temporais, e xogar coa ficción científica, mas temos que recoñecer que ainda que ao final enrede moitas cousas, realmente estaba ben feito. Manexaba ben os tempos e a narración. E Chibnall non fai nada disto. Non desenvolve ben as personaxes, nin fai que os conceptos que manexa de ficción científica sexan realmente interesantes. Simplemente son confusos, son difíciles de entender. E non achegan nada novo a Doctor Who. E ese é o meu problema con Chibnall. E doime porque oxalá gostase de Chibnall, porque Chibnall como escritor é bo. Chibnall fixo Broadchurch, que eu adoro Broadchurch. Só que este non é o seu xénero. Só que esta non é a súa serie. E doime porque Chibnall é boa persoa e eu levo moito tempo brincando e meténdome con el facendo brincadeiras, mas realmente eu respeito e admiro a Chibnall, mas é que non é a persoa máis adecuada para este traballo, penso eu. E alégrome de que marche. É duro dicilo, mas alégrome. Do que non me alegro é de que marche Jodie, porque Jodie é unha doutora con tantísimo potencial, que me dá moita pena que non podamos ver como desenvolve ese potencial como doutora. Si, é que non vai a ser escrita por outro showrunner e ver como funcionaría de outra maneira tamén. Porque sí que tamén no que dis, é verdad que diferencianse moito as temporadas de Russell T. Davies e as temporadas de Steven Moffat e as de Chris Chibnall. E hai xente que lle pode gustar máis unhas ou outras, tamén un pouco a par dos doutores, non? Pero dudo moito que vai a pasar con Chris Chibnall. Non creo que a ninguén vai a preferir as temporadas de Chris Chibnall. Se acaso, por Jodie, pero aínda así non se diferencia o suficiente, non aportou nada novo. Cando meteron sí que parecía que iba a dar un xiro bestial a serie. E ao principio foi casi máis cinematográfico e ao final sí, foi un pouco o cambio máis grande que vimos, como a calidade da imaxe ou os escenarios, pero realmente non ten como un estilo tan definido mellor como Russell T. Davies ou Steven Moffat. Entón, a ver, que nos quedan especiais, sí, pero xa leva temporadas e xa debería ter feito este traballo tamén antes. Sí. E polo que parece, o primeiro especial que vai haber, o de Ano Novo, vai ser o último da triloxía dos Dalek que leva facendo o Ano Novo dos últimos anos. Entón, vamos a esperar máis do mesmo do que xa vimos. Non vai haber nada novo, nada innovador. Sí, que ademais pode ser que para el tiña sentido ou queira facer unha historia dividida en tres ou non sei o que, pero cando ves que outro especial de Nadal ou de Ano Novo neste caso vai ser de Daleks de novo, cando ademais acabas de exterminalos, bueno. Sí. Non sei, faiche esperar aínda menos dos episodios. Entón, bueno. Totalmente. E acabamos aquí non só o episodio de hoxe, senón tamén a temporada, non? Doctor Who Flux chega ao seu final, mas está anunciado o seguinte episodio, que será o especial de Ano Novo, do cual xa sabemos o título, que será A Véspera dos Daleks.
A camiseta de Sonic, Ta, tara, ta, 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 tam. Tararara, ta, tara, tam. Xa! Ese pasa che por levarte. Tú ese programa non notas? Non. Mira que couto que ver a mí. Que eu dou moita credibilidade a este podcast. Como se soubeses do que falas. Claro, o sea, como si Claro, non me o que non deras se ve ti o que- guión antes. Michael Cera é o teu espírito animal. Aquí teño os Pokémon do Pokémon Pinball, porque estuvo a pasar o Pokémon Pinball o original, o da Game Boy Color. Entón vou capturando os Pokémon e vou aquí riscando os que teño, porque non tengo unha maneira fácil de velo no xogo. Faltanme, pois non sei, uns 40 ou así. Vou a soltar. Estou mirando na tablet. A ver, estou traballando. perdoa, vale. Aos túneles. Juntar, aos túneles que xuntaran comendo chocolate, igual. O vento do fluxo, suar, non sei que. Cando está capturada como vía puente, podíamos... Moven o escudo. E entón, o escudo que ia proteger, Problema. concretamente, Carby. o carbanista. Mm. Carby. I'm blue, e é gracioso tamén cando contaran Non teño lógica interna como Dr. Who. como resolve ese cliffhanger o noso querido Chibnall neste episodio. Con que mestría soluciona isto? Pois a doutora colle e fai a Handemore e lisca. Isto non o consinto no meu podcast.